No, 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 no aplaudades, por favor. Gracias. Bueno, quería saudarvos, darvos a benvida a este momento, o sea, final de todo o traballo que tedes desenvolvido. Dar moitísimas gracias a todos os centros que teñen participado neste programa. De verdade que estamos inmensamente satisfeitos, agradecidos e encantados de comprobar unha vez máis, en primeiro lugar, que temos un sistema educativo potente, con profesorado comprometido, máis alá do que é o seu traballo habitual, do que é a súa profesión, que son capaces de sumarse a proxectos a maiores que son plantexados por outras administracións, e iso pois fai que teñamos un sentimento de optimismo. Nos consideramos nesta administración que o futuro sigue estando nas mans da educación, da formación, que é o único instrumento que temos para a igualdade de oportunidades e para permitir que todas as persoas poidan ter futuro, poidan ter capacidade de construir a súa vida. Non digo nada novo que vos vou a decir a todas e a todos. Vivimos nun mundo moi complexo que cambia radicalmente, o que hoxe é innovación, mañán se convirte en algo do pasado de forma rapidísima. Continuamente estánse a innovar, a crear novas necesidades, novas demandas e tamén a crear novos productos. Hoxe a tecnoloxía fai que o mundo este nunha permanente revolución e cambio, e é preciso crear mentes que se adapten ao cambio, mentes que se sean capaces de dar respostas ás novas necesidades que se van creando nesta sociedade tan complicada, tan global, tan competitiva. Así que este proxecto de Depo Emprende na formación profesional tiña ese obxectivo. O obxectivo de que dende a educación, dende a formación profesional, se poideran crear novos produtos, novos proxectos que den respostas ás demandas, non? Que existen no ámbito, no territorio e no mundo no que nos movemos. Certamente, eu estive a ver os proxectos que se presentan, me parecen que son novedosos, que responden a necesidades do propio entorno, pero que poden ter respostas globais a problemas globais. Me dicen as persoas que traballan na área de emprego que teñen moitísimo nivel os proxectos, agora poderemos escoitar a presentación. Polo tanto, só podemos plantear que este proxecto ten que continuar. A mí me encanta ver esta sala de plenos, a Deputación de Pontevedra, cheo de xente moza, de rapaces e rapazas, porque me parece que as administracións teñen que estar abertas á sociedade. Este edificio non é da presidenta da Deputación, nin do Goberno da Deputación, nin da Corporación da Deputación, nin siquiera dos deputados da Deputación, é da xente, é da cidadanía, e me encanta, non, ver aquí a xente tan xoven que ten feito estes proxectos tan interesantes, con este traballo tan ben feito. E de novo, de verdad, as mestras e as mestres, os profesores e as profesoras, moitísimas gracias, porque sin vos non sería posible desenvolver este proxecto que pretende crear mentes emprendedoras, mentes activas, mentes creativas, mentes que sepan responder a todos eses cambios que se están producindo. Hai outros lugares en Europa onde dentro do currículum educativo a cultura emprendedora forma parte da formación habitual, igual que lingua, matemáticas ou calquera outra área, e nos creemos que é moi importante crear cultura emprendedora. Ademais, quero saudar e agradecerlle moitísimo
as persoas que forman parte do xurado, a Lucía Pedrosa, da Confederación de Empresarios, que ademais é unha muller emprendedora, a José Antonio Vega, director da área de empresas Valnalón, que é a empresa que levou a cabo este proxecto e que o dirixiu, noraboa, porque foi un proxecto moi ben levado, e polo tanto tamén noraboa, a Jesús Reis, de AG Pontevedra, de Xóvenes Empresarios, que son a cara mesma do emprendemento xa na realidade, tamén a Manuel Corujo, a Monse Magallanes, e permitideme que de forma moi particular a Cristina, que dentro da área de emprego, a técnica, que se encarga, que lle pon alma, que lle pon corazón e que lle pon pasión a todo o que ten que ver co desenvolvemento destos proxectos de educación na cultura emprendedora. Eu teño o privilexio de ser a presidenta da Deputación e, polo tanto, de ser a cara visible do que facemos, pero realmente quen fai os proxectos son funcionarios, son deputados, neste caso a deputada Monse Magallanes, é un conxunto de xente que o fai posible a empresa e tamén a área de novas tecnoloxías que tamén nos acompaña. Eu vou quedarme un rato, vou a poder ver, escoitar algunha solo, porque me teño que ir, esas cousas da Hacienda, pero como todo isto vai quedar grabado, estaré moi atenta ás presentacións, estou segura que van a ser sorprendentes, sodes moi valientes, porque subirse aquí a min tamén me impón, que os saibades que non é fácil subirse, pero como son maravillosos os vosos proxectos, subide coa seguridade de que o que fixeches é moi grande, de verdad. Eu me sinto moi emocionada de ver esta intelixencia das nosas mostras e dos nosos mozos. A verdade é que na provincia de Pontevedra hai moita calidade humana, e se demostra, non? Dende os nenos ata a xente máis maior. Así que, de verdade, noraboa, noraboa, noraboa e gracias, gracias. Thank you.